Óscar da Silva Besada, do CIFP. Acompaña dos seus titores e das súas titoras. E a formación profesional, e aquí hai, está unha parte significativa da gran familia que forma a formación profesional en Galicia, é unha das plataformas máis significativas, máis importantes, e agora tamén diría máis prestixiosas para que un mozo ou unha moza se labren o seu futuro. Aquí hai directores, algúns moi coñecidos, que nos temos topado en moitísimas ocasións, estades os tutores, profesores, tamén hai representantes de empresas que tedes confianza na formación profesional, hai algún familiar e hai os alumnos. Nos últimos anos vivimos unha auténtica revolución silenciosa na FP. Cando moitos dos que estamos aquí éramos da idade dos gañadores das medallas de hoxe, pois a FP, nos parecía que era unha enseñanza, non era a mellor, se se quere, non? Obviamente, ata chegar ao nivel de hoxe, houve un cambio radical. Hoxe a universidade, a FP, ten un altísimo prestixio na sociedade. Un altísimo prestixio que non é fruto da casualidade, é fruto do traballo, da planificación, do esforzo, e eu diría que é fruto sobre todo da confianza. Confianza das empresas que miran cara a educación, que miran cara a formación profesional como un lugar para poder fornecerse, para poder ter profesionais, recursos humanos ben formados, que aportan valor ás empresas, que melloran a competitividade das empresas con independencia do seu tamaño e que as fai ser máis seguras e ter unha maior capacidade de manterse e de crear emprego. E tamén a confianza que centos de miles de familias nos últimos anos depositado na formación profesional,
como unha plataforma para que os seus fillos, as súas fillas, se formasen, se capacitasen para facerlle frente pois, aos retos do futuro, aos retos do mercado laboral. E, por suposto, a confianza dos alumnos, que nos institutos de formación profesional se forman en moi diferentes ramas, como acabamos de ver, para mirar para o futuro. Creo que todo eso dotou a formación profesional dun enorme prestixio. Hoxe, a empregabilidade que tedes os alumnos da formación profesional está en torno a un 90%. A formación profesional dual prácticamente o 100%. Fai unha década estaba no 50 e pouco. E creo que todo isto se foi facendo con moito traballo, con moito esforzo, con adaptacións de currículums, con proxectos de innovación, con implicación fortísima do profesorado, dos directores, e aquí hai moitísimos directores que traballan no instituto como se fora, pensan nos seus alumnos como se fora a súa propia familia para buscarlle oportunidades aos alumnos, e creo que iso é o máis importante e é realmente o que nos fai, a mí me fai estar absolutamente orgullosos da formación profesional. Somos 3 alumnos do mismo centro que quedamos campeóns, cada un na súa especialidade. E, bueno, estamos, a pesar de que na Mariña están as cousas difíciles a nivel industrial, estamos aí loitando polo noso futuro a ver se saímos adiante.